novo, porque xa é unha segunda edición. A primeira foi un premio, que foi o premio Amigos de Galicia, se chama Orelo, non? O colectivo, Suso Vaamonde, o premio, perdón. O colectivo Orelo, Amigos de Galicia, o premio Suso Vaamonde de Poesía, no Concello de Vilagarcía, foi concedido ese premio, e bueno, fixeras unha tirada importante, a primeira edición. O que pasa que Manuel non estaba moi contento con como foran as cousas editoriais dese libro, e quería quitar unha segunda edición. Entón fixamos esta un poquinho máis cuidada, e para non vender o mesmo libro, pois optamos por incluir unha segunda parte que se chama, ademais de narrativa, e ainda sigue esa mesma liña temática, chámase A demarcación do volcán, chámase o libro, non? A segunda parte. Nós somos unha editorial que este ainda é o primeiro título que quitamos. Comentaba antes con José María que estamos en proceso de editar dos novos libros, un deles está, bueno, casi na imprenta, e o outro está casi entregado, cando estea sairá, a ver se saen este ano os dous. E imos con moita calma, porque evidentemente non somos unha editora que esteamos competindo comercialmente, que a poesía seríamos uns ilusos, pobres ilusos, non, se fixéramos iso. O que pasa é que, bueno, pois, tiñamos a idea de crear unha plataforma, e máis é un bo nome máis que a empresa, plataforma, para dar a conocer a xente que se non fose por editoras pequenas como esta, pois non sairían adiante, que non terían marxe no mundo editorial probablemente. É unha aposta dun poeta que ten, a pesar de ser o primeiro libro publicado por el tamén, por certo, o seu primeiro libro como libro, aunque ten publicado en antoloxías varias cousas, é un poeta con unha trayectoria importante, da que os falará Manolo do Río, que está aí á miña esquerda. Este é Manuel López Rodríguez. Manolo do Río é crítico literario, aunque parece que é así moi pretencioso o nome, non? Pois realmente ides ver que é un lector estupendo para calquer tipo de libro, e nomeadamente para este, porque somos os dos amigos de Manuel, temos falado miles de horas no coche, en paseos, en bares, nas nosas casas, non só deste libro, senón da poesía en xeral, de miles de temas, desde que sei, da crise económica ata como nos pode afectar incluso a nosa unha editorial como Hacha Escrava. Realmente non afecta demasiado porque xa é o que é, non? Xa falábamos antes con José María destes temas, que, por certo, moitas gracias por darnos este espacio. Para mí é un honor estar aquí en Michelena, que sea un local distinto, porque sempre que viña a Pontevedra era unha visita obligada, non? Cando viña a Pontevedra. A nós é un placer que se podan facer estas cousas e que contedes con nós. Nós tamén estamos encantados, evidentemente. Además, con esta xente aquí que dá o seu tempo por vir a vernos, a escutarnos, a escutar a Manuel, evidentemente, viño xa aquí como introductor. Podemos falar un pouco da Hacha Escrava, simplemente comentar que somos unha editorial de Noia, pequena, estamos abertos a publicar poesía, basicamente, é a nosa primeira intención por ahora. Somos un consello redactor bastante duro, eu creo, escollendo os libros, por iso publicamos a Manuel. Bueno, pois temos así unha teima con isto da poesía que ven anos atrás, e fartos de ver que, non sei, que se pechan portas a xente que non que se deberían abrir, optamos por dar este pequeno impulsón, non?, a literatura, sempre, evidentemente, en lingua galega. Ademais, que, bueno, en un momento no que estábamos considerando que o idioma galego, pois, estaba sufrindo unha serie de traspés que non lle correspondían, non?, polo seu propio mérito, pois é unha cousa máis, non?, que está aí, como pode ser o seu propio blog, que ten un blog que é moi activo, onde podedes atopar desde poesía ata fenómenos ovnis, que conste que o fai con afán de que a xente lea o seu blog, creo, quero pensar iso. Bueno, no blog de Manolo tamén podedes entrar, que tamén é un blog interesante, aunque ele é máis vago para escribir, pasei como a min. Pois, realmente o da Hacha Escrava eu sería incapaz de manter un blog día a día, non?, para en montón de entradas, como son eu. Pero bueno, eu penso que imos facer un traballo que se verá daqui a uns anos, se todo vai ben, a ver se nos quitan un ISBN, porque este ano nos quitando libros, probablemente nos dé un toque. Vedes que, bueno, por unha cosa que simplemente do libro quería comentarvos, o tema da portada, que me gusta comentar isto, non? Pois foi obra de María José Malarnás, que, bueno, a mí paréceme que o libro ten que ser tamén como obxecto, a ver que se fala tanto de soportes, non?, digital ou tradicional, pois penso que tamén lle daba ahora ao libro a súa coberta, non? E cantas veces non compramos un libro pero a propia coberta do libro, a mí pasa, polo menos. Sin embargo, considero un lector bastante. Non diría inteligente, pero sí avispado, non? Para saber cando va a meter gato por lebre no libro, porque sempre leo antes un pouco o libro, e rara vez te equivocas, pero a portada sí que me fai comprar o libro moitas veces. E penso que nese tipo de proxectos nos que eres unha cousa moi modesta, o mellor, se coidas un pouquiño o traballo tamén das portadas, a imaxe, pois fas un soporte tamén máis bonito para que o libro é máis digno, non? E sin máis rollo vou pasar a deixar como.